Ola, benvidas a un novo directo de Balea Vermella. Mergulladevos connosco no coñecemento científico. Hoxe falamos sobre precariedade na investigación científica con Adrián Cordido. Comezamos. Hola, Iria, que tal? Hola, Javi, que tal? Moi ben, e ti? Moi ben, por aquí. Xa desexando que chegara o mércores para ter directo. Xa é como así droga dura. O vicio, O vicio. o vicio dos directos. Sí. Ti que tal? Como pasaste esa semana? Pois ben, moi ben. A verdade é que moi tranquilo e aquí esperando a que as novas restriccións nos afecten o mínimo posible. Que polo Que xa menos se ven vir, non? sí, o que é noso caso estamos xa un pouco aí rodeados, hai concellos que van subindo e a ver se nos afecta o menos posible. Ti de Sí. momento por aí, que Por aquí, tal? de momento, todo ben. A ver se seguimos así. Climáticamente, ademais, esta semana foi das que che gustan. Non podo decir o mesmo. Este é a outra grande brecha de Balea Vermella. A primeira é o tema de pasar o ferro e a segunda é o tema da climatoloxía. Sí, eu xa agora mesmo só por un tema xa económico, que chova un pouco, Xa. que haxa vento para que baixe a factura da luz. Sí, eso é verdade. Bueno, hoxe, como dicía ao principio, imos falar sobre precariedade na investigación científica. Seguramente se alguén vos dixera que no seu sector laboral hai unha alta temporalidade nos contratos con soldos que en moitos casos pois non chegan a 1.000 euros, falta de recursos, limitación de financiamento ou excesiva burocratización, pois seguramente no último no que pensamos sexa nunha persoa que se dedica a investigar ciencia. Por que? Pola enorme importancia que ten esta actividade que serve para mellorar as condicións e a calidade de vida da propia sociedade. Pero a realidade é que todo o que mencionei é a alarmante situación desa precariedade, como dicía ao principio, na que as científicas do noso país teñen que desenvolver a súa carreira. E ben, para falar disto, contamos, como comentaba, con Adrián Cordido, que está xa con nós e ímolo saudar. Hola, Adrián, que tal? Hola, que tal? Moitísimas grazas por vir ao directo de Balea Vermella, que tiñamos moitas ganas de falar contigo xa dende o principio deste directo, desta canle de Balea Vermella, estiveches aí no chat, fixeches este seguidor e demais, e tiñamos moito interese en falar contigo, en contar contigo, e bueno, penso que o timing non pode ser mellor. Sí, bueno, gracias a vos por convidarme, por contar comigo para isto. A verdade é que sí, podes dicir que me desvirguei con vos en isto do Twitch, porque eu non sabía que era isto, non? Eu non sabía que era Twitch. Iba a decir que era socio fundador, pero gustame moito máis a túa metáfora. Sí, eu creo que o primeiro Twitch que vin foi de Balea Vermella e veñeron no Twitter e de que vai sobre isto? E conecteime, bueno, intento seguirvos todas as semanas, hai veces que non poido, que vos vexo por indiferido, non? Que vos vexo outro día, noutro momento, pero intento seguirvos prácticamente sempre. Ben, moitísimas grazas a Brais Camposino que nos acaba de facer live. Moitas gracias, Brais. Moitísimas grazas, recomendamos a canle de Brais, que está super chula. E nada, toda a xente que vides dali, pois nada, a ver se vos gusta a Balea Vermella, os que non sodes seguidores, animamos vos a que lle deades aí a follow para ver se chegamos aos 300, nada, que non custa nada, que non vos van cobrar por darlle aí a follow, así que apoiades un proxecto de divulgación científica en galego, e nada, continuamos entón co que estábamos, que era falar con Adrián Cordido sobre a precariedade e a inestabilidade na carreira científica no noso país. Entón, para quen non coñeza a Adrián é investigador predoutoral do IDIS, do Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago de Compostela,
Tamén é membro de Investigal, a Rede Galega pola Investigación, que xa tivemos a un membro de Investigal nesta canle, que foi María de la Fuente, e bueno, para nós toda unha honra contar con xente tan estupenda, tan digamos, excelente no seu, e que ademais está tan comprometida coa... Excelente. Que palabra tan perigosa. Bueno, xa dixen a propósito para que saltara. Xa te vi, xa. Pero bueno, iso, que xa entramos en materia agora, sí. É unha honra contar con xente como a vos, que ademais estades tan comprometidos nos dereitos laborais do voso sector e, por ende, da sociedade, porque, ao final, esa loita o que fai é mellorar a nosa sociedade. Sí, bueno, deixarlle un pouco o futuro un pouco mellor aos que vañen detrás, porque, senón, pois, igual que fixera outra xente. Comentar nada máis que son predoctoral, pero por poucas semanas, que estou a piques de ler a tese. Ben, entón, creo que doblemente meritorio que esteas hoxe aquí. Sí, no, bueno, pero estou nestes tempos que ten a universidade, que ten que estar en depósito tantos días, tal, é dicir, non... O máis pesado xa foi que foi depositar a tese, que é escribir o libro, entre comillas, eso xa pasou. Agora estou a piques de defender, que é distinto, a presión é distinta. Ben, pois se queredes ir entrando un pouco en materia, sí, claro. Un pouco a primeira cuestión era que a raíz de todo isto, ¿no? Que a proposta de modificación da Lei de Ciencia trouxo moitas críticas e moitas protestas por parte de investigadores e sindicatos, ¿no? E incluso o pasado xoves houve unha movilización en Compostela organizada precisamente por Investigal. Entón, queríamos que nos explicaras, así con un pouco como introducción, un pouco que é o que se reclama. Grazas a Tilano Maldicer polo follow, por certo. Moitas grazas, Tilano. Aí está Tilano, sí. A ver, o que se reclama principalmente son tres grandes puntos, non? Que teñen toda relación ca nova reforma que quere plantexar o goberno español na Lei da Ciencia. Entón, a convocatoria pois foi convocada por Investigar, por FPU Investiga, que é outra asociación a nivel estatal, non? E foi convocada en Compostela. Dentro do marco de outras convocatorias que tamén a nivel estatal que foron tamén convocadas por a Marea Roja, que é como unha coordinadora de todas as asociacións, porque hai moitísimas asociacións de investigación pero a nivel español, a nivel estatal. Entón, nós, bueno, pois quixemos tamén ter unha concentración, unha manifestación aquí en Galicia, no noso país, e convocámosla os xoves en Compostela. Prácticamente, que se reivindica? Pois que o goberno español plantexa unha reforma da Lei da Ciencia basicamente sin escoitar a ningún dos colectivos e sin escoitar a ninguna das reclamacións que levamos históricamente facendo, non? Entón, pois, esta reforma non solventa nin a precariedade, nin o avellentamento das plantillas dos grupos de investigación. E despois tampouco é que non plantexa grandes cambios, por exemplo, no que ven sendo a carreira científica no Estado español. E tamén, se sumamos a iso que deixan fora, por exemplo, os investigadores hospitalarios, os investigadores sanitarios, e tamén deixan fora as figuras dos xestores de investigación e os tecnólogos, é dicir, os técnicos, pois, bueno, creemos que é bastante deficiente. Non? E despois, se tamén a iso sumamos que, por exemplo, non plantexan a mellora de reivindicacións históricas, como, por exemplo, é a indemnización por fin de contrato dos predoctorais, é dicir, un predoctoral gaña un contrato e despois de 3-4 anos non ten finiquito. Son cousas que non se entenden. E iso, pois, que é algo de caixón, non? Que é como... Pero, por que non? Porque, además, é un agravio comparativo laboral que non... brutal, porque non pasa en ningún outro colectivo, solamente pasa nos investigadores. Non, igual co de estar constantemente en fraude de lei hasta o teu día de xubilación, non? Que sexas un investigador excelente, non? Son cousas que son agravios comparativos laborais que non se dan en outros sectores e que non, pois que esta reforma, pois que non solventa nada disto, entón, pois,
protestamos por ele. Simplemente reivindicar un pouco de que nos escoite. Digamos que ese é o resumen, que nos escoite. É chamativo tamén ver como Pedro Duque, o mesmo día das concentracións, dixo que, en vez de salir a protestar, que era mellor sentarse a falar. Non, mas un persoa que non se sentou a falar con ninguén para sacar a reforma esta tal. E o mesmo que a reforma universitaria de Castells. Despois de que se armase un pouco de follón, entre comillas, queren falar e plantexar outras cousas. Claro. Seguramente, se non chegas a dicir nada e queres falar, simplemente non escoitarían nada. Agora que fixestes ese ruído, evidentemente... Sí, e aparte, bueno, personalmente, eu creo que tamén que moitos pensamos exactamente igual, creemos que este ministro de Ciencia sigue na Luna, sabes, sigue aí na Lúa, débese levar moi ben co galego que está ali na Lúa e que non se entera moi ben como é o sistema científico español. Eu creo que este tío ven da NASA, ven dun rollo, aparte dos astronautas, deben ter como un sistema moi cerrado para eles, sabes? É que non entende ben como funciona todo, porque o que plantexa non, que é o segundo, bueno, o seguinte punto de onde que vamos tratar, que é o Tenure-Track, xa é unha cousa que xa está plantexada aquí en España, é dicir, realmente temos a sensación de que non se entera moi ben do tema. E con Castells, é a verdade, personalmente, anda que se me van ver as cores políticas, eu non sei de onde quitaron este señor. Eu non sei de onde quitaron. Foi unha cousa que eu non entendo. Pero bueno, pero sí que é certo que a reforma universitaria de Castells ten aspectos positivos. Pero, en cambio, a reforma da lei da ciencia eu non vixo ningún positivo. Personalmente. Iso de non crear consensos previamente tamén era algo que achacaban no directo de Ecos de Xigantes a semana pasada sobre a reforma universitaria, que o que estás comentando do de Castells e demais, que claro, non se chega a ningún tipo de consenso e, ademais, con esas ideas, o que dis do ministro Pedro Duque, tamén comentaban igual. O Castells ven de Estados Unidos, sí, é un como pouco que se quere plasmar un pouco ese sistema, ou ven coa idea de que ese sistema funciona aplicado a outra realidade, digamos. Sí, é o mesmo perfil de persoa, Castells e Pedro Duque, eu creo que son o mesmo perfil. Non? Están aí sumerxidos con esta idea de excelencia, que é unha idea moi perversa, non? Despois vamos, si que entramos un pouco máis nese tema, pero eu creo que non representan o perfil medio dos investigadores. Eu creo que isto é chave. Non? Eu, por menos, personalmente, penso que este goberno danos danos algo ben e algo mal, non? É como unha de area e unha de cal. Non, eu teño esta sensación, porque, por exemplo, sí que é certo que este goberno inverte máis en ciencia, non? Invertiron algo máis en ciencia, pero tampouco non é gran cousa, non? Por exemplo, que a Ramón y Cajal sí que, bueno, que é un contrato de estabilización, un Tenure-Track, Ramón y Cajal, invertiron un pouquinho máis, incrementaron un pouco máis o número de contratos, chegaron a niveis de antes da crise, non? De Zapatero. Houve aí un período de tempo que era todo recortar, e sí que é certo que estes, en algunhas cousas, cambiaron a tendencia, e eu, iso sí que lle lo concedo, non? E sí que algunha cousiña boa sí que fixeron, pero eu creo que en vez de chegar a niveis de antes da crise, o que había que facer era multiplicar. Por exemplo, Ramón y Cajal, de todas as que se concédense solamente o 10%. Entón, claro, quedan un 90% das que se piden son xente moi boa, moi preparada, con currículos moi bons, que quedan fora do sistema. Eu creo que é algo pois, que teñen que plantexar de outra forma, porque non con pequenas reformas ou con un pequeno incremento non se vai cambiar. Non? Eu creo que o que se necesita é directamente multiplicar recursos. Non, por exemplo, co tema dos proxectos igual, porque incrementaron 50 millóns os proxectos da Agencia Estatal de Investigación, pero hai moitos que se quedan fora. Claro, a xente que se queda fora, por que queda fora? Non son o suficientemente excelentes. Eu creo que é unha perversión do sistema que había que mirar. Fai falta recursos, non é o único que fai falta, pero recursos está clarísimo que fai falta. Eso está. Claro.
Sí, sí. Pois nada, se queres, xa mencionaches agora o Tenure Track, Sí, claro. bueno, mencionaches tamén un pouco o que decía o ministro Duque, que iso, que falaba sobre, tiña que apuntado, porque pareceume moi curiosa a resposta que se lle deu a Pedro Duque nun chío que puso el bueno, pois con todo isto da proposta de modificación da Lei de Ciencia Estatal, que iso que decía que era o Tenure Track el falaba de que era un sistema que permitirá estabilizar aos mellores científicos. Claro, aí hai que entrar o que decías ti antes, que é ser mellores, que é excelencia e todo demais, pero que unha especie de cazatalentos que busca a excelencia e a reacción da xente, como decía, nas redes sociais, foi que eles non querían excelencia, que o que querían eran condicións laborais dignas. Entón, iso Claro, chamoume moita atención, como, digamos, esa concienciación de clase, incluso, de moito personal investigador cara a isto, cara a unha cuestión que non é querer ser excelente ou que che traten como excelente, senón que o que queres é ter unhas condicións laborais nas que desenvolver o teu traballo e que xa compatible con outras cousas. sí, plantexéxelo moi ben. Primeiro, vamos definir o que é o Tenure Track. Entón, digamos que despois do doutoramento, o sistema español o que fai é expulsarte fora, digamos, o que se chama mobilización, que ven sendo irte a outro país, facer o que se denomina postdoutoramento, anda que en vez de pode haber moitos, podes facer un postdoutorado fora, depois volver, retornar, etc. E a partir de aí, o que pon aí a dar 38 anos, iso é a media de idade que a que se consigue unha Ramón y Cajal, pero o Tenure Track o que marca é que entre 30 e 35 anos debería estar xa dentro do programa Tenure Track. Non, entón a ti o que che dan é concédenche un diñeiro para ter unha independencia formal do teu grupo, é unha independencia financiera, para fundar o teu propio grupo de investigación. E posto un tempo, se pasas unha evaluación positiva, estabilízate. Esta é a idea do Tenure Track, pero aquí isto xa existe. Son, por exemplo, o programa Ramón y Cajal, que está aí posto na diapositiva. En investigación sanitaria temos o Miguel Servet, a nivel europeo está o ERC, do European Research tal. É dicir, que xa existe esta idea en España, pero o que plantexa a reforma laboral incluso é regresiva, porque tú, co Ramón y Cajal, hai como unha cláusula de estabilización. Se tú pasas a Ramón y Cajal e tes unha evaluación positiva, tens que estabilizar pois, na universidade ou no centro ou na OPI donde estés traballando. Pero, en cambio, con esta reforma laboral, con esta reforma da Lei da Ciencia, o que pretenden é que isto dependa do centro de investigación que te acolle. Entón, se o centro de investigación non lle interesa que tú continues aí traballando porque ten que asumir o teu contrato, te poden despedir. Entón, é regresivo. Realmente é peor que unha Ramón y Cajal. Vemos que sería a parte inferior, non? O sea, o que propoñen sería como a parte de abaixo, que pongamos aí laboral, nin quinquenios nin sexenios, non? Sí, isto tamén entra un pouco en conxunción co que propón Castells, que Castells o que propón tamén é unha disfuncionalización do sistema universitario. É dicir, que os titulados, o profesor titular e máis os catedráticos pasan a ser persoal laboral. É dicir, tú como persoal laboral, pois non tes nin quinquenio, non tes antigüidade, digamos, non tes ningún tipo de trienio, quinquenio, sexenio por antigüidade. Entón, é regresivo. E que a Ramón y Cajal sí que tes, porque no momento en que te estabilizas, pasas a ser persoal estatutario, pasas a ser pois, un funcionario máis. En este caso de investigación. E pois xa podemos entrar xa na idea de, bueno, dicir que o diagrama non o fixen eu, que o fixeron os compañeros de Comisións Obreras do CSIC, que está moi ben, pensei que estaba moi ben aquí para poñelo. Entón, pois, simplemente contar o que é o Tenure Track, para depois entrar no que ven sendo o concepto deles, que eu creo que é un concepto que enchoupa todo o eido da investigación, que é o concepto da excelencia, de que os mellores, non? Que parece que solamente a ciencia poden facer meses, cristianos, cando non é así. A parte, é un concepto que segrega en excelentes e non excelentes.
en talentosos e non talentosos. En persoal con éxito, porque para ter éxito tens que ser excelente, e viceversa. É como que esas tres ideas, excelencia, talento e éxito, se autocomplementan. Pero claro, se hai uns exitosos, tamén hai uns fracasados. E aquí ven a progresión do sistema. Entonces, tú xeras un sistema onde uns poucos son excelentes e a maioría son, entre comillas, fracasados, e promoves unha alta competitividade para que todo o mundo consiga eses poucos contratos que son excelentes, que son os únicos cos que te podes estabilizar, e encima propós unha reforma que xa estará por ver, se nas túas institucións te queren estabilizar, entón o que acaba xerando pois é, entre comillas, unha casta de políticos, que son unha casta de políticos, perdón, disculpa, de científicos que son os excelentes, que ademais teñen unha vantaxa competitiva para o futuro, que é este certificado de excelencia, que lles permite seguir incrementándose, non? Entón, xérase como unha bola de neve, que sempre estás aumentando, non? Entón, xeras unha casta de científicos, que son os excelentes, e despois un precariado científico, non? E salir de aí é super complicado, é super difícil. E eu creo que esta idea é a que debemos de rachar. Porque, por exemplo, vou volver ao exemplo dos Ramón e Cajal. Solamente se conceden o 10%. Estás me dicindo que o outro 90% non é excelente. Si son excelentes. Si son persoas con un currículum boísimo e supercapaces no que fan. Pero, dentro dos parámetros que marca o sistema, non son excelentes. E eu creo que esta idea debemos de rachala, pero por completo, porque é un relato neoliberal que non funciona ben. E aparte contamina moito o sistema, porque sobre todo te evalúan pola túa productividade, pola productividade científica que teñas. E claro, se para ser excelente teño que ter moita productividade, tampouco me podo permitir fracasar demasiado. Por tanto, se intento innovar na miña investigación e eso me conduce a metas onde podo fracasar máis, non vou facer, vou ser conservador e vou, entre comillas, aplicar sempre os mesmos paradigmas, os mesmos protocolos, intentar facer sempre os mesmos esquemas de investigación para sacar moitos artigos científicos, que é outra previsión do sistema, que o artigo científico, as publicacións, as patentes, a productividade científica é un fin en si mesmo. Non se fan as investigacións para resolver problemas ou para resolver preguntas. É un fin en si mesmo. Entón, esa é a previsión do sistema. Para eu chegar a ter como esa acreditación de excelente, que ao mesmo tempo me permite ter unha vantaxe competitiva mellor para o futuro e seguir sendo excelente. Non? Sí, sí. É unha idea moi perversa. Como unha bola de neve, como unha especie de carreira de ratas, non? Na que se vai retroalimentando. Exactamente. A parte que é moi competitivo todo, o que xera é un montón de problemas tamén, por exemplo, a nivel de saúde mental, que estamos todos moi queimados, que estamos sempre obsesionados con publicar, con producir, etcétera, etcétera. E os niveis de presión son moi altos. É dicir, agora mesmo se queres ter unha Ramón e Cajal ou unha Miguel Servet, pois, por exemplo, na Miguel Servet o que che piden é, nos últimos 5 anos, as 10 mellores publicacións. A competitividade é tan alta que tens que ter 10 publicacións de primeiro autor ou de último autor en Decilum, que son as mellores revistas dentro do seu eido. Non? Pois, por exemplo, no ámbito da biomedicina, pois, no top 10, digamos, nas mellores. E é super difícil ter 10 publicacións desas en 5 anos. É como isto, como outras cousas. Entón, eu creo que o sistema, eu creo que en ese sentido, había que darlle unha repensada. E aí, en esas palabras do Duque, de los mejores, equivócase por completo. Porque, por exemplo, Albert Einstein, no noso sistema de ciencia, hai un índice que é o índice H, porque aparte é outra cousa, estamos obsesionados cas métricas, todo se cuantifica, entón as revistas teñen un factor de impacto, é mellor publicar nas revistas de maior factor de impacto, o sistema de publicacións, que é outra mafia tamén importante, que non me quero meter, pero, isto tamén é unha cousa que había que tamén pensar bastante. Tería un índice H de 9, que é baixísimo. Claro, porque tivo moi poucas publicacións, de moita repercusión, pero moi poucas publicacións. Entón, claro, eu creo que non sirve.
Eu creo que non chega. Entón, eu creo que aí o problema está nas palabras de Duque de los mejores. Porque, ademais, faise con ese relato neoliberal de que así se vai incrementar a eficiencia. Porque captando os mellores e deixando a borralla fora, os fracasados da ciencia. Sí, sí. Porque, ademais, segrega, é unha idea que segrega, non? Xa o dixo. É como que marcas un umbral de quen é excelente e de quen non é excelente. En base a uns criterios productivos. Eu creo que é super perverso. Sí, sí. Non sei. Ademais, supoño que tamén é unha idea que de algún xeito fomenta incluso, eu teño compañeiros tamén na investigación que fomenta tamén o tema da autoexplotación, non? O tema de que tienes que botarlles moitísimas horas e que ao final quen máis produce e quen máis horas lle bota, quen máis horas traballa, en detrimento pues, de todo o que decíamos, ¿no? Da conciliación con a tua vida persoal, da saúde mental, do sono, se me apuras. Sí, todo. A teoría deste filósofo surcoreano, Bin Jong-hal, como se pronuncie, pero aplícase pero super ben ao mundo científico. Porque, claro, promove ese tipo de autoexplotación, sí que se promove moitísimo. A parte, dicenxe, claro, que hai xente que corre con un coche e tú corres con unha bicicleta e o que te dice o sistema é pedalea moitísimo porque en algún momento vas ter un coche. Cando a veces non é así. Non nego que a veces pasa así, que haxe xente moi boa, xente excelente, digamos, puramente, estritamente na definición da palabra, non? Pero eu creo que sí, os científicos nos temos que parar e dicir, eu non quero ser excelente, quero ter dignidade. Eu creo que tamén a excelencia parte tamén disso, non? De ter unhas condicións dignas de vida. Eu creo que co tema da conciliación que sacaxe tú, Iria, eu creo que podemos definir todo na seguinte frase. Temos que pelexar para que vexamos máis a cara dos nosos fillos que a do noso xefe. Eu creo que, bueno, que non teña fillos, pois que poña o que queira. Sí, pon pais, pon colegas. Temos que ter a todos grabados a fuego. Porque, aparte, se incentiva dentro do sistema, hai xente que incentiva esta autoexplotación, non? E, aparte, o sistema é tan perverso que se tú fracasas é culpa túa, porque o sistema daxe todas as ferramentas para triunfar. Tú, en plan, tes todas as ferramentas. Portanto, se triunfas, é porque eres moi bon. Pero se fracasas, é porque non eres o suficientemente bon. É que a idea de excelencia, a idea de talento e de éxito, non é tanto como autoxustificativo para os que son bons, senón é máis como negación dos que non o son. Entón, esfórzate máis, traballa máis, autoexplótate máis para chegar aí. Eu creo que non. É que, de feito, a semana pasada, a raíz da protesta, que tivestes no Obradoiro, penso que foi previamente a concentración. Entrevistaban na Radio Galega, no Galicia por diante, a dúas persoas que, se non me equivoco, eran de Investigal ambas. Creo que un deles era David, non recordo o apelido, non sei se é o mesmo David que estivo en Ecos de Xigantes, pero comentaba que un de cada 5 investigadores no noso país que estaban traballando sen contrato. Sí, bueno, claro, é que a min eso parece unha pasada, é dicir, ter que estar aguantando esas condicións, esa inseguridade, esa inestabilidade, un de cada 5 investigadores, unha de cada 5 investigadoras están sen contrato no noso país. É terrible. Sí, sobre todo predoctorais e postdoctorais, é o que máis abunda, porque somos a gran masa, non? Somos como o motor que xera a inmensa parte da produción científica. E sobre todo nas universidades, non? Bueno, en Galiza, 85% da produción científica faz nas universidades e hai como un 80% de predoctorais sin contrato. Claro. É un dato demoledor. O que pasa cos postdoctorais é un pouco distinto. Os predoctorais, eu creo que pasan varias cousas. Que se confunde a idea de predoctoral con estudante, entón moitos xefes de grupo, moitos grupos incentivan esa explotación laboral en base a que, bueno, tú eres estudante, por tanto non tens que ter unha remuneración por lo que estás facendo, tú estás facendo un estudo, estás te formando, como facer un máster ou como facer un grau, cando iso non é así, cando, por exemplo, a Carta Europea de
de hábitos de boas prácticas da investigación dice que se non é así, que os doutorandos son persoal laboral, cando, por exemplo, o IPIF xa regla, é unha lei que estatal, xa regla que os doutorandos somos persoal laboral, aparte calquera actividade que fagamos está considerada xa como un traballo, pero digamos que ainda iso non chegou á realidade. Pasa moito pois, que os doutorandos fan o doutoramento sin contrato. Eu, pola miña experiencia, eu tive en contrato. Non, pero, por exemplo, o primeiro ano estive sin contrato, porque te matriculas no doutoramento e tens que esperar un ano ou tens que esperar moitos meses hasta que salgan os contratos en réxime competitivo, te presentes e gañes un. Entón, isto non é outra cousa. E isto pasa sempre cada vez que pasas digamos, de etapa na túa carreira científica, pasa moito isto. Hai esos gaps, hai esos saltos e aí moitas veces estás no paro. Entón, é un pouco o lema de investiga hasta que o paro aguante. Claro. E, claro, como estamos en un ámbito super competitivo, parar X meses, parar un ano da túa carreira científica implica, pois, perder o seguinte contrato. Ou non eres o suficientemente excelente. Entón, tens que traballar. E o mesmo pasa cas baixas de maternidade, etc, etc. É dicir, é un pouco como un hámster na roda. Pero no momento en que te caes da roda, a roda sigue girando, sabes? Sin ti, polo que sexa, e xa non te podes volver a subir. É un pouco esa idea. Entón, tens que estar constantemente correndo. E cada vez correr máis. É un pouco a idea, non? En fin. E sigue pasando, O de traballar sin cobrar no mundo científico sigue pasando. Non sei se queredes ver un par de comentarios por aquí. Sí, había aí varios que deixaron sobre todo para que comente Adri. Sí. Tower Mill comenta aquí sobre o que faz de excelencia. O CNIO tivo un ERE hai uns anos a raíz da crise de 2008, o Centro de Excelencia Internacional, e tivo que debutar a 36 investigadores, e ían ser máis de 70. Sí, claro, sí, isto pasa. E nas fundacións hospitalarias o que pasa é que iso é outro tema, non? Pero o que pasa é que hai tanta precariedade e está todo tan mal regulado que estamos prácticamente o 95% do persoal de forma temporal, incluso chegamos a ser metade do persoal en fraude de lei. Entón, o que fan en algúns sitios é botar a xente fora antes de que demanden para teres que facer indefinidos. Que é, xa unha cousa brutal. Despiden en masa decenas de traballadores antes de que cumplen os 3 anos e se poidan ater a lei Caldera, a chamada lei Caldera, para ter que facer os indefinidos, entón botanos fora para que non ter que facer os indefinidos. É unha cousa... É que é terrible todos. E o CNIO, sí, centro de... Claro, excelencia en canto a publicación, en canto a publicacións, porque, por exemplo, España é un dos países que máis publica do mundo. En canto a publicación científica, sempre estamos no top 10. Claro, en ese caso o sistema funciona ben, entre comillas. Claro, producimos moito, é ben, incluso podemos dicir, pero, claro, con que condicións. Eu creo que, para ser excelentes, eu creo que primeiro miramos o tema da dignidade e depois, se queres, falamos xa da capacidade que ten cada un. Que eu creo que non... Que eu creo que o tema este da excelencia non vai a ninguna parte, porque a parte, solamente, a parte de que se agrega, foi o que dixen antes, non me quero repetir, pero solamente é como que selecciona a uns poucos investigadores, pero a parte os investigadores que son xefes de grupo. Por exemplo, que pasa co persoal investigador que non quere ser xefe de grupo? Non ten dereito a estabilizarse. Por que non pode haber persoal investigador normal, de plantilla, de un grupo calquera, estabilizado, como pasa en outros países de Europa, en Alemanha, etc., ou en outros sitios? Por que non pode un técnico? Claro, no traballo hai técnicos que levan 12 anos traballando no INS, con un contrato temporal, cobrando os mismos 1.000 euros desde que empezaron. Tú tens que pedir unha hipoteca ou tens que pedir un préstamo para comprar un coche e non podes, porque tens un contrato temporal. Eu creo que é un drama, eso. Entón, vale, publicas un Nature Medicine, pero tes o teu técnico así, que excelencia. Eu non o vexo. Completamente. Non o concibo. Di aquí Senín Díaz Mon, iso é certo, eu traballo de investigación, son técnico de laboratorio,
pero estou rodeado de xente facendo doutoramento e a competitividade entre estudantes é brutal. E o peor, crean un clasismo intelectual que non é real. Pero que só se falan as persoas que son da mesma categoría académica. Aspas, aspas. Sí. Outra cousa que Estou non lendo porque despois tú subímolo a ebooks e senón queda moi raro. Sí. Outra cousa que detesto dos investigadores, eu vou facer un pouco de autocrítica tamén á comunidade investigadora. Pecamos a veces un pouco de clasismo intelectual. Eu, a veces, cando vexo, sobre todo pasa cos xefes de grupo, vale, sí, porque ahora vou botar iso unha pequena pullita, claro, o sistema é tan competitivo que, claro, chegas aí e te lo crees. Entón, eu, por exemplo, que estou en moitas loitas, non? E a veces partillei espazos con moitos xefes de grupo. Non aceptaban que eu, por mero feito de ser predoctoral, pois lles rebatise algo ou lles discutise algo, entre comillas, lles dixese o que había que facer. Non leva no mal, sabes? Claro. Ese clasismo intelectual non vai a ninguna parte. E moitas veces o que reivindican desde ese clasismo intelectual, en plan, non, é que somos un grupo profesional moi ben cualificado, etc., temos moito talento, somos persoas exitosas e temos uns contratos de merda. Está ben, pero non. O fin está ben. Eu entendo o que queres dicir, sí, un xefe de grupo ten que ter un salario acorde á súa categoría profesional, pero podes falar desde outros puntos de vista. Por exemplo, desde a responsabilidade que tes, desde o que faz. Sí, que é un traballo moi especializado, por suposto, e por tanto ten que estar ben pagado. Pero ese clasismo intelectual non vai a ninguna parte. E estou de acordo co que comenta, non sei, bueno, non recordo como se chamaba, Senín, pasa moito isto en investigación. Os predoctorais relacionanse cos predoctorais. Os predoctorais tamén un pouco porque, claro, como temos problemáticas semellantes, tamén te achegas un pouco máis á xente que ten a tua problemática, non? Eu, por exemplo, intento agachar un pouco con iso e intento relacionarme con todo o mundo. Intento falar con todos os xefes de grupo que, bueno, que sexan accesibles, porque hai de todo. Porque tamén intento ser empático e entender as súas problemáticas. Claro, ser xefe de grupo pois non é fácil. Tens que levar a coordinar un grupo, buscar financiamento, etc. Pero sí que é certo que pasa moito iso. Sí. Eu creo que non está ben. Eu creo que temos que ser tamén máis abertos a falar destas cuestións que, por exemplo, no traballo eu fai 5 anos, ninguén falaba do seu contrato, ninguén falaba das súas condicións, ninguén falaba nada deste tema. Eu creo que estamos rachando un pouco con ese topecazo, non, de que somos como así, centrados na nosa investigación, temos que estar centrados en traballar, publicar, etc. E de non falar destas cousas. Eu creo que isto estamos rachando un pouquiño e estamos empezando a reivindicar máis. Eu creo que tamén é interesante esta cultura tamén de estar enterados, de saber como nos putean, entre comillas, e saber como defendernos. É que decía que cheira papá aquí que as xerarquías entre persoas que están todas en realidade un tanto puteadas, que é un clásico. Alá por onde vayas, na maioría de empresas e centros, sempre vas a topar iso. Sí, concordo. Eu, en cambio, creo un pouco máis nunha idea un pouco máis horizontal, sí. Son un pouco idealista, son un pouco utópico, pero sí que creo un pouco máis na... Aparte, nun ambiente, claro, estamos nun ambiente onde a persoa menos formada académicamente ten un ciclo superior. É dicir, estamos falando en un ambiente académico, culto, entre comillas, e eu creo que todas as opinións teñen que ser respetadas e xa está. Creo que non fai falta afundar moito máis na idea, creo que se entenden perfectamente. Eu creo que o tema da verticalidade, eu tamén, polo menos o que noto eu, o que vexo eu, no entorno onde me movo, nos grupos, sí que é verdade que veño dun campo moi concreto, que é o campo biomédico. Creo que os grupos que mellor funcionan son os que hai un pouco máis de comunicación horizontal entre todos os membros e, sobre todo, creas ambientes de traballo menos tóxicos, que tamén é algo importante, non? Bueno, do que vamos falar despois. Esa diversidade sempre é importante, porque tes hai outros puntos de vista e sabes as problemáticas de outros compañeiros ou de outras compañeiras que ás veces non tes en conta polo que decías ti, de estar centrado exclusivamente no teu. Non sei que outros comentarios había por aí arriba, Iria. Hai varios, non sei se queres contestar algo en concreto.
Adrián, había un que decía Brandani, que non estudou na Universidade de Gante, un de cada 2 estudantes de doutoramento tivo trastornos psicolóxicos e un de cada 3 estaba en risco de ter un trastorno psiquiátrico. Bueno. Sí, este é un tema clásico. Non o quixen poñer nos recortes que vos puxen, porque dixen, supoño que en algún momento haberá un Twitch específico para isto, porque eu creo que é un tema que hai que abordar, pero xa, non. É como o elefante da sala que todo o mundo ve e que ninguén quere falar. Non, é en plan... Estamos todos moi estresados, temos todos ansiedade, máis ou menos, e eu creo que hai que parar. Eu creo que a bota que nos pisa hai que levantala, pero xa. Pois eu penso que estando aquí Iria non hai mellor canle que esta, eh? Sí, claro, por suposto, mas esta Iria aquí, claro, que é unha experta. Eu podo falar, por exemplo, da miña experiencia. Eu tive, ahora vexo un pouco máis desde perspectiva para atrás, porque eu tive episodios depresivos, pero estou completamente seguro sin ser profesional disso, pero seguro, de estar sempre, de non ter ganas de nada, de non ter apetito, de doerme o peito, de, por exemplo, acabar de comer ou de xantar ou de calquera cousa que me den arcadas pola ansiedade que tiña. E non estou falando de momentos moi específicos, por exemplo, cando tiven que entregar a tese, ou cando hai un artigo que hai que sacar ou que sexa. Non. O proceso. En moitos momentos e hai xente que se colle baixas, etc. Sí que pasa. Un de cada 2, eu polo menos o que noto, é que o que máis ou o que menos ten ansiedade. A ansiedade eu creo que é o fenómeno que máis se ve. Sí, eu creo que a miña frase preferida... Digo que a miña frase preferida e máis repetida é: non tes un trastorno mental, tes un problema laboral. Por suposto, houve un día que li unha entrevista, pasa que perdina, de un psiquiatra ou un psicólogo, non recordo ben, que dicía que a maioría dos seus pacientes o que necesitaban era un bon sindicato e un bon xefe en vez de un bon psicólogo ou un bon psiquiatra. E eu creo que aquí pasa exactamente isto. Eu creo que aquí con as condicións dignas é o que dixen antes, non? Loitar e traballar para ver máis a cara dos nosos fillos que a do noso xefe. Eu creo que iso é fundamental. Pero, bueno, tamén, eu, por exemplo, aprendín tamén a autorregularme, entre comillas. Por exemplo, non estar sempre no laboratorio, marcarme unha rutina, a 6, 7 da tarde, que xa me parece unha animada de horas, desde as 8:30 da mañá que traballo, que empiezo a traballar, hasta as 6 da tarde, 7 da tarde, prácticamente todo o día. Pero aí corto, non alongo máis, a non ser que sexa super necesario, porque haxa un deadline ou que sexa, teña que facelo, porque é imperativamente necesario. E despois, pois, intentar, non sei, dentro do que cabe, relativizarlo todo, non? É dicir, non se acaba a vida por publicar menos ou producir menos ou que os resultados non sexan tan bonitos. Claro. Pero claro, é complexo, porque tamén depende moito, por exemplo, do entorno de traballo que tes, o grupo que teñas. Hai grupos que son moi tóxicos, que a xente compite entre eles, por exemplo, para ter o mellor proxecto dentro do laboratorio ou para ter o mellor contrato, etc. Porque o xefe de grupo dese laboratorio plantexa iso e promove iso. Tamén é importante ter importante tamén o xefe de grupo que teñas, e tamén creo que é importante. Claro, hai nos de todos os tipos, non sei, xa eu tamén creo que depende do eido. No eido biomédico estamos como moi estresados xa por per se, non? Hai moita hipercompetitividade, estamos todos sumergidos en un rollo superproductivo e supercompetitivo que sempre hai que facer máis, e sempre mellor. Eu creo que hai que parar. Sí, comentaba aí antes, bueno, xa hai un tempo, Laura, que non sei se... Iba a linkar agora os comentarios de Laura porque nos quedamos non sei se comentamos xa estando no directo ou comentamos na previa. Na previa penso que sí. Non sei se tamén agora comentaba Adrián ao principio, que era o tema este do titular dun conselleiro, unha conselleira de Ciencia de Asturias. Sí, comentámoslo en privado, sí. Dixo un conselleiro de Asturias. Sí, dixo un conselleiro de Asturias, pois, bueno, pois que iso que de facer o doutoramento, iso non é un traballo, non, que te estás formando, que é estudar. E realmente é increíble que aínda siga existindo esta idea. Vou contar unha anécdota.
fai uns anos, contaron, pero que me contou fío-me 100%. Fai uns anos, pois, o presidente da Xunta veu polo IDIS e dixolles en unha charla con diferentes xefes de grupo, dixolles que, bueno, pero aquí sodes estudantes, non? É dicir, aos xefes de grupo. É dicir, sei idea. Que son estes señores que levantan mal que esteñan a menos, non? E que... É Tivo que increíble. sentarlles cunha patada. Porque hai moito ego, hai moito narcisismo e moito ególatra na investigación. E hai a xente que lle abres a porta e nin te mire. Pasoume a min. Tremendo. De abrirlle a porta e pasar e non mirarte. Sí. Non sei. Non sei como se fora o rei, como se fora... Bueno, justamente esta persoa crese o rei, sí. Esta persoa crese o rei, sí. En fin. Pois sí. Puxo aí alguén un comentario que puña és un investigador excelente e non falas cos teus subalternos, pero a tua cabeza está na idade media. Sí. Eu quero pensar tamén que un pouco co relevo xeracional, cando entren xente máis nova nos cargos directivos, etc., ocupar cargos de responsabilidade importantes, mude un pouco esta concepción. Quero pensar iso. Claro. Di aquí Carmela tamén, non? Xente de postdoc con contratos en prácticas. Tamén, un clásico. Xente postdoc cobrando menos que predocs, pasa iso. Porque incluso as convocatorias é outra cousa tamén que se reivindica un pouco desde os colectivos, que haxe un pouco de que se homoxenicen as convocatorias, non? E, por exemplo, a reforma da lei da ciencia pois non o contempla. Por exemplo, poñemos un caso o Carlos III, digamos que no mundo biosanitario temos como a carreira científica establecida con programas específicos para cada etapa. E a predoctoral, que chama PEFIS, no último ano cobras 26.000 brutos anuais, que non está mal para ser un predoctoral. Oxalá fosen así todas. En cambio, hai postdoctorais que cobras menos. Entón, pode ser a circunstancia que un predoctoral cobre máis que un postdoctoral. Pode ser a circunstancia. E como isto pasa. Por exemplo, outro exemplo, nas fundacións sanitarias, os ex-Parga Pondal, que era o programa de captación de talento, que así se chama, porque claro, talento só teñen os IPs, o resto non temos talento, claro. Da Xunta, cando entrou a gobernar o actual presidente, reventou o plan INCITE, que era, bueno, un plan que tiña o bipartito, que tiña todos os programas, tiña varios programas para todas as etapas e tal, o de captación de talento, digamos, o de a etapa senior, para montar o teu grupo como o análogo a Ramón y Cajal. Era a Parga Pondal, reventou. Entonces, o programa extingueuse e esos investigadores quedaron no limbo. Entonces, pasaron a ser parte do persoal das fundacións e están cobrando, a día de hoxe, moitos deles, despois de 15 anos, casi 15 anos, cobrando pouco máis de 30.000 brutos anuais. Cando outros investigadores ca súa mesma categoría profesional cobran 45.000. Houve aí unha noticia de Carlos Espuch, que é un investigador que foi Parga Pondal do Instituto de Vigo, que explicou todo isto moi ben. Claro, tamén se dá a circunstancia que tiña como 15 ou 20 contratos temporais no que levaba de vida investigadora, non? De carreira investigadora. Claro, sabe de lei, porque se van renovando. E iso é unha das cousas que permite a lei da ciencia, non a reforma, a lei da ciencia de sempre, permite eso. Actual, sí. Sí, permite que tú estés sendo investigador, que tú tiñas un contrato a cargo de proxecto, que estés hasta o infinito con contratos a cargos de proxectos. Entón, de forma temporal, sempre, constantemente. Entón, o que eu dixen antes, hai contratos postdoctorais que cobran máis que este xefe de grupo. Entón, podería darse a circunstancia de que o xefe este liderando a persoas que cobren máis que ele. Eso pasa tamén. É dicir, é todo un cacao, sabes, que se teste que parar incluso, gastamos moitísimo tempo en entender este tipo de cousas. É dicir, gastamos un montón de tempo en poñernos ao día con estas cousas. Como podes observar, é un tema complexo. É dicir, gastamos, eu creo que demasiado tempo en entender a excelencia.
E por engadirlle un grao máis á complexidade de todo isto, outra cosa que tiñamos apuntada para preguntarche é que, ademais da Lei da Ciencia, está tamén o tema da reforma da Lei de Universidades. E queríamos preguntarche como se complementan estas dúas cuestións. Sí, antes xa dixen un pouco, non? Sí, o de Castel, sí. Sí. A ver, a idea Que por certo recomendamos o directo que tiveron a semana pasada en Ecos de Xigantes, que iba sobre a reforma universitaria de Castells, e que, se non me equivoco, podedelo seguir vendo no Twitch deles e tamén está xa no YouTube de Ecos de Xigantes. Perdona, No, para nada, estivo moi ben e realmente aí plantexaron cousas que ben, que estou de acordo co que falaron Dani, que é un compañeiro da Asamblea de Investigadores de Compostela, da EC, e Alejandro, que é un compañeiro tamén de investigar. É que estou bastante de acordo co que eles plantexaron. A reforma de Castells, por exemplo, eu vexo que ten cousas positivas. Vou comentar así rapidamente un par deles. Por exemplo, o tema da endogamia, que é algo moi común nas universidades, o tema da endogamia. Pois eu creo que o Castells propón certas cousas que eu creo que poden combatir ben a endogamia. Por exemplo, cando tú faz, concorres a calquer tipo de contrato, a profesor titular, etc., hai un tribunal. E o que plantexa é que ese tribunal se externalice. É dicir, veña xente de outras universidades, non da túa propia universidade, porque senón veñen os teus amiguitos para facerte a ti profesor titular ou catedrático. E iso eu creo que está ben. Eu creo que iso está ben. Pero, por exemplo, vos plantexa unha cousa que aí é onde eu creo que se combina ben, xa o dixen antes, que a reforma da Lei da Ciencia, que é que intenta convertir aos profesores titulares e aos catedráticos, que somos funcionarios universitarios do sistema universitario, en persoal laboral. Ele dice que a maioría desta xente pode ser persoal laboral. Entonces, aí é onde se combinan perfectamente co que propón Pedro Duque con esta Tenure Track, ¿no? Que basicamente é desfuncionalizar, entre comillas, todo. No. Entón, sumerxirnos ainda máis na precariedade, na inestabilidade e na temporalidade. Eu creo que é chamativo que un goberno de esquerdas, ahora vánseme ver os colores, no? Pero é igual, é chamativo que un goberno de esquerdas plantexe isto. Eu creo que a comunidade científica estamos un pouco... É como que nos agardábamos un pouco máis. Non sei se me entendedes. É como que, dentro das posibilidades de goberno español, esta é a menos nociva para nós, entre comillas, porque históricamente sí que é certo que a esquerda fixo máis que a dereita pola investigación. Por exemplo, Zapatero fixo moitas cousas pola investigación. Eu aí rompo unha lanza a favor deles. Sí que fixeron cousas. Investiron máis, creáronse grandes centros de investigación, etcétera, etcétera, etcétera. Entón, eu creo que esperábamos algo máis. Pero veñen estas dúas persoas que eu non sei de onde a sacaron, sigo insistindo en esta idea, e veñen con estas ideas que firmaría calquera neoliberal escola de Chicago, eu creo. Porque, aparte, é un sistema que eu creo que se pon Hayek a pensalo e non lle sale tan ben. Así de claro digo. Entón, eu creo que aí, en esa idea que comentei antes, non, da temporalidade, sobre todo é en non darlles a estabilización, que esa é a palabra maldita na ciencia, a estabilización. Ninguén pode ter estabilización. Porque, claro, se estabilizamos investigadores, van parar de producir. Entón, non nos interesa. É unha idea moi perversa. E esa idea sempre está encima da mesa. A idea de que se estabilizan investigadores, van parar de producir, sempre está encima da mesa. É unha idea moi neoliberal, que aparte non ten ningún tipo de xeito. Eu, por exemplo, que aparte de ser membro de investigar, tamén estou no comité de empresa do IDIS, ocorre unha cousa. Claro, que entón, se tú plantexas ao IDIS facer indefinido, todo o mundo ten que ser indefinido, eles o que che dicen é que en caso de que todo o mundo, toda esa xente, esa masa de traballadores, se vayan, o instituto non ten capacidade económica para aguantar iso. Entón sería a ruína do IDIS. Pero que idea é esa? Se a xente traballando 12, 13 anos no IDIS, ou en calquera centro de investigación, mal, en precario, siga aí, cando lle poñas unhas condicións mellores, van marchar porque sí. É que é unha idea
son estas ideas que son redundantes absolutamente sempre no mundo da investigación que non van a ninguna parte. É dicir, como que se me estabilizas vou parar de producir? Pero que é iso? Eso non ten ningún tipo... Vosotros imaginadevos que un médico, cando acaba de fazer un MIR, se ten que buscar a vida e ten que competir polos seus contratos. Pero en cambio se lle dice, no, porque eu a ti, se che dou unha plaza de adjunto, vas parar de traballar, vas parar de formarte e vas parar de ser bom no teu traballo. E así con todo, cos mestres, cos bombeiros, con calquera cousa que te queres plantexar. Pois é o que pasa con o mundo da investigación, é que non ten ningún tipo de sentido. Entón eu creo que temos que sentarnos e plantexar outra cousa, distinta. Non ten xeito de ningún... Para min, desde o meu punto de vista, non ten xeito de ninguna clase. Sí. Completamente. Ben, nas profesións sanitarias tamén esta idea, ¿no? De que de precarizarnos cada vez máis no sentido de que se es funcionario como que te apalancas e des traballar. Non che den así tan claramente, creo, pero creo que sí que está un pouco no fondo da argumentación de moita xente, ¿no? Sí. Sí, claro, pero non é certo. Non é certo. Non é certo. A parte, a idea de funcionario, desde o meu punto de vista, é positiva, incluso é democrática. Por qué? Porque digamos que non se pode corromper por vontades externas. Tú faz o teu traballo con independencia. Tú vas ter unha batería de condicións laborais e dereitos laborais que son intocables. Eu creo que iso é moi positivo. Eu creo que iso para a ciencia sería positivo. Sí. Pero incluso na idea de facer ciencia máis innovadora, por exemplo. Porque foi o que comentei antes. Se tú para ser excelente tens que producir seguido, sempre vas tomar os camiños máis sinxeros. E isto pasa. Hai estrategias para publicar máis. E isto pasa. Entonces, a famosa idea de fragmentar, por exemplo, un traballo en varios cachiños, ¿no? Estas cousas. Ou, por exemplo, eu son moi bon caracterizando esta vía, entón o que fago é collo diferentes enfermedades, por exemplo, e caracterizo a mesma vía, que xa teño os anticorpos comprados, ou etc. Bueno, levo todo no meu campo. Pero eu aí publico como churros, sempre o mismo. Entón, cada ano publico un artigo fácil, porque o único que teño que facer é mercar as células ou o modelo animal que sexa específico para esta enfermidade, e como xa teño a vía caracterizada, replicalo. Entón, replico, e veña a sacar churros. E iso é excelencia. E pois, xa non nos vamos meter no tema de que se tes un capo por encima que te apadrine, sempre vas chegar a bon porto, moito mellor que se non o tes. E isto pasa moito. Eu vexo xente que nunca se foi ao estranxeiro e ten contratos tipo Tenure Track, Miguel Servets, etc. É dicir... Boa mafia. Non sei. Di aquí a Tilano, ¿no? Parámetros do neoliberalismo aplicados á ciencia, efectivamente. É o relato neoliberal completo, sí, absoluto. E o tema da excelencia, xa o dixen antes, sirve máis para justificar o fracaso que o éxito da excelencia. En plan, non eres excelente porque non te esforzas o suficiente, porque non eres excelente. Entonces, eres un fracasado. Entonces, xérase como un precariado, entre comillas, de investigadores, é unha casta, que ademais se retroalimenta positivamente polo sistema. Non, eu creo que hai que parar e plantexar cousas distintas. É o meu punto. Depois, se queredes, falamos de propostas, que aí é un pouco máis difícil, non? Sempre é fácil diagnosticar, sempre fago a mesma paradoxa. É fácil diagnosticar, pero é difícil tratar. Claro. Sí, se queres pasamos xa, porque estamos xa chegando case ao final. Nada, recordarlle a xente aí que está polo chat, a toda a xente que nos está vendo, que se non nos seguides aínda, animádevos a facelo, darlle aí follow, porque estamos intentando aí chegar os 300, estamos aí moi pretiño, e a ver se esta semana chegamos, e se non chegamos, pois quedar aí o máis cerca posible para conseguilo xa no vindeiro directo. E ben, pois iso, Adri, pasamos entón, se che parece, a esa penúltima parte, que temos aí outra cuestión apuntada tamén, pero no medio dunha pandemia mundial onde a ciencia está no centro, digamos, do tabueiro, onde se puxeron de manifesto
os problemas e as dependencias que vivimos en boa medida no noso país, todo iso sumado a imposibilidade ou a incompatibilidade de desenvolver un proxecto vital ao mesmo tempo que desenvolves a túa carreira investigadora, que medidas podemos implementar a curto e medio prazo dende a Galiza para mellorar esta situación? Ti que, pois iso, móveste, ademais do ámbito investigador, no ámbito do sindicalismo, no ámbito político, que medidas poden mellorar a vida e facer posible iso, un proxecto de vida que sexa compatible coa carreira investigadora. Claro. A ver, a primeira idea que vou plantexar, anda que hai moita xente que non está de acordo con isto, porque nós mismos os investigadores moitas veces nos pisamos máis que a bota esta que nos oprime. Eu creo que ten que haber un pouco de café para todos. Eu xa sei que é unha idea que a moita xente non lle gusta, pero unha cousa é que tiñas estabilidade non significa que tiñas impunidade. E se non faz o teu traballo ben, ten que haber medidas correctoras para que, como nun partido de fútbol, tarxeta amarela. Ou da tarxeta amarela te la juegas. Entonces, eu creo que se ten que incrementar moitísimo a financiación en ciencia, pero tanto moito como duplicar, sabes? Eu así de heavy. E darlle un balón de oxígeno aos grupos de investigación. Pero isto é superimportante. E despois plantexar outro tipo de modelo de contratación que non sexa tan temporal e que este tan precarizado todo. Non sei por que é tan difícil que todos os centros de investigación teñan, por exemplo, unha financiación basal importante que lle suministre o órgano competente. Se falamos ahora, por exemplo, a nivel galego, a Xunta de Galiza ten que dar diñeiro a todos os órganos. E que estes órganos, por exemplo, teñan a obligación de, cada X ano, poñer unha serie de contratos estruturais para os seus grupos de investigación. Por exemplo, por que non se pode facer isto? Non sei cal é o motivo de que non se pode facer isto. Porque eso en Alemanha pasa. En calquera sitio, en moitos sitios do mundo pasa. É que eu estive 3 meses en Alemanha, entón conozco algo do que pasa ali, entón contrasto un pouco. E a nivel galego, é que a nivel galego non sei por que non podemos ter un ecosistema propio noso de investigación con as nosas peculiaridades. É que podemos ter. Entón, aquí, durante o bipartito, existeu un plan, que era o plan INCITE, que sí que é certo que tivo unha serie de problemáticas, non era perfecto, pero sí que era novedoso a nivel estatal. E plantexaba unha serie de cousas que son moi interesantes. E se reventou, e o que temos agora a nivel autonómico, a nivel nacional, a nivel galego, é o esqueleto do plan INCITE. Por exemplo, o programa predoutoral da Xunta e o postdoctoral da Xunta é o esqueleto do que era antes o plan INCITE. Incluso, temos a ligeira sensación de que o queren quitar, entre comillas, que é como que lles molesta. Porque, además, o que plantexan eles, desde a Xunta, é que teñen un programa, a Xunta está sumerxida neste discurso de éxito, de somos os mejores del mundo, de tenemos en todos lados. E na ciencia, pues igual, sabes? Na ciencia, ellos tienen el mejor sistema científico del mundo. E non os vas baixar da burra, porque xa o intentamos, e non os baixas da burra. É que había que preguntarlles cal. Claro, viven en un mundo en paralelo, viven nos mundos de Yuppie. Literalmente. Falas con eles e dá medo. Dices tú, mi má. Entón, é moi complicado chegar a acordos e intentar convencer de algo a alguén que cree que o fai todo perfecto. Moi difícil. Pero, por exemplo, o programa predoctoral da Xunta, eu propoño, en vez de 3 anos, a 4 anos, ou 5 anos, directamente. En vez de 3 anos de contrato, que señan 4 anos e 5 anos. É que non teñas que estar matriculado no doutoramento para poder pedilo, porque así o ano, por exemplo, que eu estive sin cobrar, non estaría sin cobrar, estaría cobrando. É que seña máis flexible entre etapas. Non, en plan, a mí acabase o programa predoctoral, despois teño que presentar a tesi e teño que esperar para tal. Bueno, vamos poñer aquí o esquemiño da carreira investigadora que mete bastante medo para que a xente se anime a investigar.
un Cristo, xa dixen antes, que o tema de homoxenizar un pouco todo isto, non? Aí vese arriba de todo as diferentes etapas, predoctoral, postdoctoral, e despois o propio goberno chama tenure track, porque este é un diagrama do goberno que vai utilizando todos os anos cas diferentes axudas nas diferentes etapas da carreira investigadora. Eles mesmo chaman tenure track. E despois ven Pedro Duque a dicirnos que isto é a novidade cando xa o teñen e lle chaman así na propia página do Ministerio. Pero, bueno, aí temos o da Xunta de Galiza, que é un pouco enganoso, porque marca, na etapa senior, marca o plan oportunios, pero é tramposo, porque para poder ter o plan oportunios tens que ter un FC, que é o programa de captación de talento europeo, que é super competitivo, e per se xa é moi bon. Eles o que che dan é un plus. Digamos que sería como eres Messi e o Barcelona, por ganar a Champions, danche unha prima. Pois a Xunta está con que iso é un programa de captación de talento. E, por exemplo, en este tema non os convences de que iso non é así, de que eles non teñen un Ramón y Cajal galego, e que habría que crear. Claro. Pois non os convences, podesme creer. Non. Siguen na súa teima de que iso non é así. E, bueno, plan oportunidades que, por exemplo, creo que son 3 ou 4 contratos ao ano, que xa me dirás tú a min que sistema vas a facer. Ou tamén, bueno, sistemas como o do Ikerbasque, o... Sí. Como se chama o catalán, non me acordo. ICREA. Sí, pero, claro, pero o ICREA, sobre todo o ICREA, o Ikerbasque non tanto. O que fan é fichar a Mesis. E fíchanos... Claro, sí. Claro, fíchanos moi ben, e o que fan é que, pois, unha batería de investigadores, 50 investigadores, o que sexan, producen moitísimo, e captan moitísimo dinheiro europeo, etc. Sí. Pero o que pasa tamén é que se non estás en eses grupos, en Cataluña, por exemplo, teñen os mesmos problemas que temos aquí. En plan, a mesma precariedade, etc. Por tanto, eu creo que hai que crear un entorno un pouco máis amigable. En cambio, no País Vasco, eu creo que sí que está bastante mellor. E teñen, é a comunidade autónoma que máis invirte case un 2% do PIB. Galiza invirte un ridículo e paupérrimo 0,98%, e a España de media invirte 1,26%. E a Europa xa está polo 2 e pico. E hai países como Alemania que xa están polo 3 e pico. Entón, por iso que eu creo que ten que haber un pouco de café para todos. Pero tampouco é a panacea. Eu creo que hai perversións no sistema que hai que ir depurando e ten que haber medidas correctoras para que non haxe este tipo de cuestións. O tema da excelencia, eu creo que hai que rachar con ese relato neoliberal que eu creo que nos castiga e que nos penaliza. Ten que haber un sistema de estabilización de investigadores potente, non solamente nos xefes de grupo, sino en todos os tramos da carreira investigadora. Se eu, por exemplo, agora fago o doutoramento, para mellor non quero marchar fora, porque non teño a oportunidade de estabilizarme, ter un contrato indefinido e ser un investigador normal, entre comillas, pois como o doutorado, e traballar nun grupo de investigación e facer as minhas investigacións, escribir os meus artigos normal, como pasa en outros países europeos. Porque temos que estar sempre constantemente competindo por contratos ou pedir proxectos para ganarnos, entre comillas, conseguir a financiación para os nosos contratos. E aquí, porque as universidades ou os centros de investigación ou as OPIs non poden ter un financiamento estrutural, basal, e ter X investigadores de plantilla e poder optar a ese tipo de plazas? Pois como calquera cousa, como un médico, como un mestre, non hai que inventar nada. É dicir, por qué? É que non entendo. Eu creo que temos que ir cara a iso. E como sociedade, mellorar no que ven sendo na cultura científica, en que en España eu creo que, aínda que é curioso que os científicos como grupo profesional estamos moi ben valorados, en todos os rankings sempre aparecen primeiro os médicos, e como segundo ou terceiros aparecen os científicos e os mestres. Estamos aí pelexando sempre. Pero despois eu creo que a sociedade non entende ben a nosa casuística. Todo isto de fazer o doutoramento, marchar de fora, é como moi complicado porque é. E, pois, aparte, bueno... Acabamos de poñer a carreira investigadora e acabamos de flipar, porque se non hai que entenda. Hai moitísimos programas... Parece-me complicadísimo. É moi complicado, é complexo, e foi o que comentei antes, é que gastamos moito tempo en entendelo, porque hai moitísimos programas, dentro de pouco vai haber máis programas que investigadores en España, en Galicia.
porque hai moitísimos programas, hai moitos tipos de proxectos tamén, e non acaba de fraguar ben todo, porque eu creo que a idea está pervertida. Eu creo que esta cultura científica tamén na sociedade tamén é importante, porque a sociedade ten que entender tamén que é moi importante ter un centro de investigación potente, por exemplo, para fabricar vacinas, por exemplo, que estamos vendo agora, ter un sector investigador importante e potente, pois é como que potencia outras cousas da sociedade, e que isto é importante. Entón, eu, por exemplo, eu creo que se a un coruñés tú lle preguntas que é máis importante, ter un centro de investigación potente e referente a nivel mundial no que sexa, ou ter un paseo marítimo preciso como tedes de Coruña. Eu creo que non moita xente diría o centro de investigación. Eu creo que iso temos que mudalo na sociedade. Entón, facer divulgación, o que facedes vos, que é superimportante, etc. Asociacións como Investigar, divulgar o que facemos, porque é importante. Porque, ademais, faixe ciencia boa, de calidade en Galiza, e tamén en España. Entón, salir máis fora e que a xente vexa que é realmente importante. Onde se están gastando os cartos públicos tamén, que ao final todo isto, a maioría son cartos públicos que se están investindo e que non hai un desglose, digamos, e a xente non coñece onde... Non sei se... Estou lendo o comentario. Por suposto que sí, claro. É dicir... Vou non ler, Adrián, porque se che digo que isto despois queda raro, sabes? Que di Lovelas 15 que non sei se pensades que as persoas que están en investigación de letras poden participar tamén do colectivo de investigadores. Por suposto. Explicar aos teus pais en estudios universitarios que és moi boa, das mellores do teu, pero que tens que marchar ao estranxeiro. Vou contar unha anécdota. Está en Investigar, reunímonos co presidente da Real Academia Galega das Ciencias. E explicámoslle un pouco isto, non? Porque, claro, os tres que fomos éramos da rama da científica. De que moita xente de letras non se sinte representada coa palabra ciencia. En cambio, sí coa palabra investigación. Claro. Eu, por exemplo, non o vexo así. El dixo unha cousa que me quedou grabada, e creo que me vai quedar grabada para sempre. Dixo, como que ellos non se sienten parte das ciencias? Es que se non se sienten parte das ciencias, estamos jodidos. Claro, é que tamén son ciencias. As ciencias sociais e as letras tamén son ciencias. Claro. Toda a investigación é toda a ciencia. Por suposto que os letras tamén teñen que participar nas asociacións e en todos os colectivos que tal. Eu falo desde o eido, entre comillas, máis privilexiado. Porque cada vez que se fala de ciencia, por exemplo, a sexta, que ten o rollo este de 2%, de constantes e vitales, sempre que falan de ciencia, aparece un tipiño ou unha tipiña ca pipeta con a placa PET. Sempre. Sempre. E hai algo verde na pipeta, que eu sempre me pregunto que pipetean porque dá moi mal rollo. É verde. O medio de cultivo que é vermello ou rosado, sí, sempre. Sí. E a parte de ciencias, pero non todas as ciencias, pero sobre todo as biomédicas. Claro. É dicir, eu entendo por onde vai, estou de acordo con ela. E animo a que participen en investigar ou nos colectivos que queiran. E eu creo que a precariedade... Perdón, que vamos con un poquinho de retardo. Estaba lendo que debería ser así, pero é unha falsa división da que eu creo que se aproveitan moito. Claro, por suposto. As letras están máis precarizadas que as ciencias. Por que? Porque temos outras fontes de financiamento. En plan, podemos crear spin-offs, como é todo un pouco máis aplicado, entón podémoslo comercializar entre comillas. Entón, sempre temos máis fontes de financiamento. A parte que vende moi ben intentar curar o cancro. Claro. En vez de, estudar, eu que sei, algún escrito da media de galego-portugués, non queda tan ben, non queda tan chica. Sí. Entón, pero eu creo que todo é superimportante. En plan, o coñecemento é importante para todo. Por suposto. Totalmente. Ben, e como facía referencia ao tema de facer divulgación e de divulgar o que investigamos, pois un pouco para pechar, queríamos que nos falaras tamén un pouco do que fas ti. Claro, por suposto. Pensei que íbamos falar das dificultades, pero si que deixámoslo por... das dificultades, sí. No, porque pareceume que como que xa estaba máis ou menos explicado, pero se queres puntualizar algo ou poñer algo así un pouco máis... Pois ademais, sí, quero puntualizar... Ademais, o das dificultades molaba moito. Sí, fixen aí unha pequena diapositiva, sí. Pero sobre todo...
Dalle, dúas ideas, e xa vou intentar... Claro, fai un crowdfunding para investigar sobre sintaxe. Claro, é que esa idea aí atrás, mentre o poñedes, no IDIS houve un crowdfunding do grupo de oncoloxía. Pero claro, que eu investigo nefroloxía, por exemplo. Eu fago un crowdfunding sobre nefroloxía e non consigo nin a 10ª parte que consiguen os de oncoloxía. Sí. Proba a facelo sobre saúde mental. O xa, sobre sintaxe, o xa non te digo nada, o saúde mental, non te digo nada. Entón, aquí, é dicir, bueno, os problemas actuais que pode ter un investigador nun laboratorio. Quero plantexar dúas cousas, que xa falamos delas, que é a saúde mental e o tema de elixir ben o grupo. Este é o que quero plantexar, simplemente. Se me estás escoitando, te propós facer un doutoramento, recoméndoche que elixas moi ben o grupo de investigación onde faz o teu doutoramento. E aquí 3 ideas que plantexei aí. Bueno, puxen un pequeno esquema con todas as dificultades que temos aquí e as causas dos 3 que temos os investigadores. É dicir, isto pasa, é mellor que o coñezas antes de meterte que despois, unha vez que estés dentro, que foi o que me pasou a mí. É mellor que o sepas. E tamén os científicos e os investigadores temos eu creo que temos a obrigación moral de explicar isto aos que veñen detrás. E comigo non o fixeron, en cambio eu fago con todo o mundo que pase por ali. Entón, 3 ideas. Elixir ben o teu director de tese. A min dixeronme, tedes que mirar en PubMed, que é un repositorio de papers, e mirades nos últimos 5 anos canto publicou ese xefe de grupo, para que non vos minta. En cambio, eu digo vos que miredes as súas redes sociais, que miredes o tipo de persoa que é. É máis importante iso canto publicou nos últimos anos. Iso é un pouco de menos. Bueno, depende do que te plantexes, pero eu recomendoche que estudes ben o perfil dese grupo, dese xefe de grupo, dese grupo. Despois, xa que estamos en Twitch, toxicidade fuera. En plan, pregunta se nese grupo de investigación o ambiente que hai, o ambiente que se respira. E despois, o traballo págase. En plan, non entres nun laboratorio que a premisa de que xa se pagaremos. Non. As cartas encima da mesa desde o primer momento. Hai diñeiro para o meu proxecto, si ou non, e hai diñeiro para o meu contrato, si ou non. Desde o primer momento. E depois, se consigues tú xa un contrato, benvido sexa. Ou nun traballo, hasta que o consiga. Pero eu creo que estas 3 ideas son superimportantes. Porque, aquí, por que poño as cerillas? Por que poño os mistos? Aquí. Porque os laboratorios hoxe en día funcionan así. Eu, por menos, é o que noto eu. Teño un investigador predoctoral que encendo, entón, ao principio, é como esa chama explosiva que lanzan os mistos. Creste que va a ser premio Nobel, crees que va a ser o mellor investigador do mundo, estás super motivado, faz todo con ilusión tremenda. Pero claro, esa chama inicial dura o primer ano. E depois vais empezando a consumir o misto. Ese misto que se consume eres tú tal cual. Vaste consumindo, o ben o estrés, ben a ansiedade. Entón, antes de que chego aos dedos, os dedos sería, un pouco o xefe de grupo, o grupo, que fan? Pillo o seguinte misto, que é o seguinte doutorando, sabes? Paso a chama e tiro ese. Así funcionan hoxe en día os grupos de investigación. Tal cual. Sí. Que pasada. Tal cual, eu vexo tal cual. Non, pillo un predoctoral e cos postdoctorais igual. Están aquí 3 anos e depois que se marche. É dicir, non se valora o proxecto vital que pode ter esa persoa. Simplemente entras aquí, faz a tua investigación, publicas o texto publicar e marchas. E eu creo que esta toxicidade dos grupos de investigación, eu creo que é importante coñecela antes de entrar nun grupo. E tamén é importante que preguntes á xente que leva ali tempo, sen o xefe diante, sen o seu supervisor diante, que lle preguntes que tal está, etc., que como é o traballo, non solamente no que traballa, se publica moito, etc., se é moi interesante o que fai, senón como fai. Tamén é importante o como fai. Eu simplemente quería lanzar esta idea. E, sobre todo, tamén preguntar, importante, a xente que xa marchou do grupo de investigación, incluso a carreira que tivo despois de marchar do grupo de investigación. É dicir, o grupo de investigación promoveu-no, é dicir,
velou polo seu interés tamén, non solamente polo interés do grupo ou do xefe, é importante. Claro, O símil do misto para min é perfecto. Ocorreuse un día lendo un artigo e digo que tal cual, somos como mistos. E o negro é como a ansiedade, non sabes? O pauiño cando queda negro é como o estrés, eres tú queimado. Sí. Di aquí tamén que hai que facer un pouco de espectáculo nas presentacións. Para eso, para teatrillo, 10.000 puntos. Igual que o de cantar, vale? Cando que irades espectáculos con lume, facemos como 20.000 millóns de puntos. Pues sí, claro, o taller de teatro de Balea Vermella. Sí. Claro, que supoño que se nun grupo, por exemplo, toda a xente che di que abandonou o grupo, que cando marchou do grupo, pues abandonou a carreira investigadora, ¿no? O que, o sea, pode darche un pouco a idea de si rematas con unha saída digna, digamos, laboral, ou se acabas abandonando o grupo porque non che permite... Claro, eu creo que é moi revelador, entre comillas, a xente que acaba a tesi e o deixa porque está, desculpademe a expresión, hasta o caralho. Claro. Eu creo que iso é moi chamativo e que pode ser, non sei como dicilo, non? Un hit importante a ter en conta para facer a tesi nese grupo de investigación. Mais alá do excelente, entre comillas, que pode ser, de canto publica, de canto dinheiro ten, canto capta, entre comillas. Despois xa vai na túa personalidade. Hai xente que prefere grupos máis grandes e hai xente que prefere grupos máis pequenos. Claro, todo ten as súas vantaxes, todo ten as súas inconvenientes. Eu aí xa non me meto. É dicir, os grupos grandes poden ter máis recursos, porque son grandes é porque medraron moito, e é probable tamén de que, te deixen por ali fiscal, e os grupos pequenos pode ser que teñan menos recursos, pero ao mesmo tempo pode ser tamén que o xefe teña máis tempo para ti, entre comillas, sexa un pouco máis cercano a relación. Entonces, depende. Eu conto a miña experiencia, o que vexo, pero co tema de facer a tesi ou un postdoctoramento, eu creo que é importante o que comentei antes, porque eu vexo que a xente, pois que, hai moito ben de fume tamén, entón, claro, se aproveitan dos mistos que van aparecendo por ali. E ves aquí, faz a investigación, ou o que sexa, o contrato xa se verá, e vas empezando, despois, claro, co tema tamén da autoexplotación e co tema da motivación e de que esta profesión é moi vocacional, pois todo se mestura e acaba mal. Eu coñezo casos que non quero falar por eles, non, pero a miña opinión eu creo que destrozaron a súa vida facendo un doutoramento. Eu creo que sí. Porque, claro, acabaron con unha serie de patoloxías importantes, de estrés, de ansiedade, de falta de seguridade, etcétera, e, claro, son 5 anos da tua vida como estás sin cobrar facendo un doutoramento que tampouco se sirve para demasiado despois, porque non é unha posición, que depois tiñas un traballo aí seguro, non, o doutoramento hoxe en día é casi papel mollado, o único que te sirve para migrar, pero iso que te sirve moi ben, para o resto... Sí, por desgraza... Non, por desgraza é así, en España. Sí. Vale. En ciencia sabes se hai moito índice de abandono na fase predoutoral? O último dato que li sobre isto era o 50%, pero era de todo. De todos os predoutorais, o 50% marcha para outra cousa. E solamente un 4% acaba estabilizándose, entre comillas. Así que imaginamos. Porque, claro, pois faz o postdoutoramento, incluso podes marchar fora, volver a Galiza ou a España, e hai xente tamén, unha importante porcentaxe que abandona tamén despois do postdoutoramento. Entón, a xente que se estabiliza como xefe de grupo, ou o seu grupo propio, etcétera, é super baixa. En ciencias, a ver, claro, é a miña percepción, eu creo que hoxe en día eu coñezo moi pouca xente que quera facer o postdoutoramento, moi pouca xente. Por exemplo, que é o que me estou protexando eu agora, que é marchar fora e facer o postdoutoramento para intentar conseguir isto de un contrato excelente, este tenure track. Eu, por exemplo, do meu círculo non coñezo a ninguén. Non coñezo a ninguén que che diga a min gustaríame ser xefe e ter a
a miña financiación, é ter o meu grupo, ter a miña xente e facer a miña investigación propia. Non coñezo a ninguén. Eu creo que é moi chamativo. Por qué? Porque todo o mundo pasa de follós, entre comillas. E ser xefe de grupo hoxe en día, ter a túa financiación, ter a túa xente, buscar financiación, etc., é como moi cansado. E a xente ve como están os xefes de grupo e non o ven como un espello donde mirar. Non te resulta unha posición atractiva, digamos, non? Claro, non quero estar así. Cando chega a ter 40 anos ou tal, non quero ser como ele. Claro. En cambio, a mí sí que me gustaría, ao mesmo tempo non me gusta o que rodea, non, as condicións laborais, etc. Pero a idea, eu vexo como algo o normal, non, entre comillas, como chegar a ter a túa fonte de financiación e ter o teu grupo, que a túa xente, eu vexo como algo normal e a mí sí que me gustaría, por menos, bueno, intentar, pero sí que considero que a maioría da xente non o practixe. Moi significativo, non? Sí, eu creo que é significativo tamén, sí. Claro, tampouco como non hai oportunidades de estabilizarte ou de conseguir algo mínimamente digno fora de conseguir un Tenure Track, un Amiga de Servet, un Ramón Cajal, etc., a xente dice, para que? Claro. Para que vou marchar fora 3, 4 anos, 5 anos da miña vida para depois volver, a parte das oportunidades son escasas, non, un 10% das Ramón Cajal son as que se conceden. E a media idade son uns 38 anos. A xente, pois, valora e non lle compensa. Eu entendo, é completamente comprensible. Pois fálanos entón, Adri, así o máis rápido que poidas, resumidamente, o teu traballo no IDIS e un pouco, se queres, o da tese e demais, pero de todos xeitos emprazámoste a que volvas por aquí cando a presentes, bueno, cando a leas, non? Ainda che falta ler a tese, decías. Sí, faltame defender co tribunal defendela. todo, sí, bueno, chamose ler ou defender, sí, bueno. Sí. Faltame ese tal, bueno, eu encantado de volver a vir, cando queirades, necesitades... Sí, para que nos amplíes, claro. Por suposto. Eu traballo, como xa dixestes, no IDIS, que é o Instituto de Investigación Sanitaria de Compostela, que está aquí no Chus, e traballo no laboratorio de nefroloxía que hai no IDIS. Que é dicir que é o único a nivel galego, o único laboratorio de nefroloxía molecular. E, bueno, os grupos somos estes de aquí, que están aí na foto, é a foto máis actualizada que temos, porque fai pouco foi o Día Mundial do RIL, entón, bueno, pues sacámonos unha foto aí para, pues nada, comunicarlle á xente que ten que cuidar os seus riles, que tamén é un órgano fundamental da fisioloxía humana. E nada, simplemente comentar pues, que investigo sobre a enfermidade que está aí na dereita, que é a enfermidade poliquística renal, e, bueno, que ten como principal fenotipo, pois, o que vedes aí na imaxe, no? O da esquerda é un ril SA, e o da dereita é un ril poliquístico. O ril SA, pois, é como un puño, digamos, pesan como 300 gramos, e un ril poliquístico pode chegar a pesar hasta 5 kilos. Entón, a enfermedade transcurre ao largo de toda a vida, porque é unha enfermedade xenética, e nada, o que provoca é que aparezcan unha serie de quistes no ril, no parénquima renal, e que conduce a insuficiencia renal e a posterior diálisis e trasplante. A día de hoxe non hai que é que estou lendo o comentario, as botellas son baleiras, son decorativas. Hai que coder os riles, e Adrián, mentras trata de tapar as botellas do fondo. Claro, bueno, este é como medio... Hai que hidratarse. Claro, hai que hidratarse. E, bueno, pues, basicamente o meu traballo no que consiste en entender esta enfermidade, no? Como transcurre, porque pasa, porque o mecanismo, digamos, intrínseco da enfermidade non se entende, en encontrar unha terapia que a día de hoxe non hai. Considerase unha enfermidade orfa, sí que hai unha terapia, pero que simplemente retrasa a entrada en diálisis 5 anos, por tanto, o único que fai é retrasar o inevitable final, entre comillas, e nada máis. Comentar que é unha enfermedade super interesante, é unha enfermedade moi común, hai en torno a 13 millóns de persoas, é unha das enfermedades xenéticas máis comuns na poboación. En Galiza hai como uns 5.000 pacientes e a nefroloxía é un eido moi pouco explorado. A mí pareceme super interesante, foi un dos motivos polos cales me decantei por meterme neste eido
nesta enfermedade, porque é moi común, pero ao mesmo tempo non pasa, non descoñécese moitas cousas. A parte ten unha serie de peculiaridades que a nivel xa molecular, a nivel biólogo, é interesante. Por exemplo, é unha enfermedade autosómica dominante, pero a nivel recesivo, a nivel celular é recesivo. É dicir, todos temos dúas copias de todos os xenes, e nos dous xenes que provocan esta enfermidade, unha mutación é xerminal, que che hereda, sempre heredas de tua nai ou de teu pai, sempre, e ademais é de penetrancia completa, o que quer dicir é que se tes esta mutación sempre vas ter enfermidade, pero para que se desenvolva a enfermidade necesitase unha segunda mutación a nivel celular para que se desenvolva. E isto é unha peculiaridade única nesta enfermedade. É dicir, é a única enfermedade que ten esta peculiaridade. Entón, bueno, se queredes traballar no laboratorio, pois xa sabedes, Neforchus. Queremos que veña a explicarnos todo isto nun programa solo para isto. Sí, sí. E a falarnos de xenética. Vale. Bueno, nós, a verdade é que somos un grupo moi multidisciplinar, facemos de todo, abordamos a enfermidade desde moitos puntos de vista, a verdade é que niso sí que facemos bastante ben, creo. Facemos xenética, facemos diagnóstico xenético, recibimos mostras de pacientes, os galegos prácticamente temos todos fichados, temos casi todos os galegos diagnosticados con poliquistosis, e a nivel estatal, incluso a nivel internacional, estamos comenzando a recibir unha cantidad importante de mostras e pues, intentamos abordarlo desde un punto de vista molecular, ¿no? Entender a enfermedade. Tamén estudamos outras enfermedades, pero sobre todo esta, ¿no? Porque, bueno, ao final, a que é máis común é como na que máis se invirte en esforzo, entre comillas. E cando que se queredes un día que vos dé a chapa sobre poliquistosis, é encantado. Sí, isto queda grabado, eh? Vale. Estás pillado ahora. Pois, un pouco para rematar, nos queríamos tamén preguntarche se tes algunha recomendación para seguir profundizando sobre o tema ou algo así máis de divulgación ou algo que nos quera recomendar, aínda que non sexa... Xa sei que os investigadores non tedes moito ocio, pero aínda que sexa a novela que estás lendo ou a serie que estás vendo. Podo recomendar algún artigo que teño de divulgación, podo pegalo, se queredes, aquí no chat. A verdad é que é un artigo que me encanta e que lle recomendo a todo o mundo, que se me dades 5 segundiños, e depois libro, bueno, pois mira, vou recomendar xa tiño pensado, o espellismo de Deus, de Richard Dawkins. É brutal, é como a Biblia do ateísmo. Tedes que ler ese libro, é auténticamente brutal. Dentro do ámbito científico. Sen ser do ámbito científico, recoméndovos o dereito á preguiza. Porque eu creo que resume moi ben a idea que defendo todos os días. Canta vida se costa o teu soldo. E no caso dos investigadores, costanos moitísimo a vida. E eu creo que temos que empezar a reivindicar o dereito á preguiza tamén. E nada máis. Series, pois nada, series actualmente... Estou vendo unha serie de 1000 capítulos que chama One Piece, que é un anime moi famoso. Sorte con iso. Sí, pero bueno, non teño ningunha serie favorita. Son un pouco friki. Recomendaría Xogo de Tronos, pero creo que moita xente xa vería, porque foi un auténtico fenómeno cando tal. Hagas a última tempada, o resto... Bueno, a última tempada, eu tamén son desa opinión. A última tempada me gustoume moitísimo. E aparte, xerouse como unha expectación brutal coa tempada e non cumpliu. Xa teño aquí o artigo que se chama A investigación improbable, que é como un fragmento dun libro dun filósofo español que é boísimo e que vos recomendo ler. Xa puxeches aí no chat, non? Perfecto. Sí, peguei aquí no chat. Moi ben. E nada máis. Encantado de volver e de estar aquí con vos, de que contades comigo para isto. Se quedou algunha cousa no tinteiro, pois, cando queirades, facemos un Twitch ou facemos un debate. É encantado de volver. E axudarvos a medrar esta plataforma que eu, polo menos, gosto moito dela. Pois nada, pois iso, quedamos así e cando teñas tempo, cando acabes a tese definitivamente e bueno, antes de que marches a Estados Unidos, pois ou
Ou se no futuro pasa... Cabe a posibilidade, cabe a posibilidade de que faga un postdoutoramento en Estados Unidos, sí. Na Universidade de Yale, con un dos contactamos de todas formas. Sí, bueno, con 6 horas de diferenza, pero podría facer perfectamente desde aquí. Apañamos. Ben apañamos, sí. Todo pinta que é bastante probable que marche, porque, bueno, estou motivado a facelo e considero que é importante, pois, a mobilidade dos investigadores, ver outras cousas noutros países, etc. Bueno, ben. Ben, eu creo que vos lanzar dúas propostas. Eu creo que temos que facer, ou deberíades de facer un Twitch sobre o tema da saúde mental. Teño aquí un par de artigos preparados, se queredes vos los paso. E tamén sobre máis no ámbito galego, non? Que eu creo que se están movendo moitas cousas e eu creo que tamén é interesante debatir. Non? Por exemplo, o que está pasando co convenio das fundacións biomédicas ou con máis xente de investigar, e vamos a intentar promover máis activamente o Pacto Galego pola Ciencia, porque os 3 partidos que conforman o Parlamento Galego levaban no seu programa electoral, e gustaríanos, claro, plantexar, porque é superimportante, porque, claro, se o fai un partido, pero depois goberna outro, e quita todo o que fai ese partido, pois tampouco conseguimos nada, non? Eu creo que ten que estar blindado. Creemos que é un pouco difícil, porque en outros eidos non se consigue, como en educación ou sanidade, pero, bueno, hai que intentar. Nada máis. Sí. Moi ben, pois tomamos a palabra e apuntamos as recomendacións. Sí. Perfecto. Pois nada, eso, moitísimas grazas, Adri, iso, que vaya todo moi ben, que sigas así, é un gusto falar con xente como ti, penso que é algo co que pode estar concordando neste momento toda a xente que nos está vendo e a xente que nos vexa en diferido, que precisamos de xente tan comprometida co que fai, tan comprometida cos dereitos onde traballa e cos dereitos laborais e na defensa dunha dignidade laboral e ademais comprometida co traballo que se fai aquí, que se fai no país, e esa defensa desa dignidade. Nada, moitísimas grazas, Adri, por pasar hoxe por Valea Vermella. Grazas a vos tamén por esas palabras. Eu creo que simplemente fago o que se debe facer. Eu creo que se tes a capacidade de axudar é a tua obrigación moral facer. Simplemente. Eu creo que simplemente fago o que me corresponde facer. Xa está. Ni máis ni menos. E nada, tamén, a motivar a xente que se nos está escoitando, non sei cantas persoas nos están escoitando, a que se involucre en este tipo de Sí, animamos a toda a xente que accións, porque é importante, alén de ser un gran profesional na ciencia, traballar e sacar unhas investigacións superinteresantes. Eu creo que tamén está importante isto. O que acabas de dicir tú, Javier, eu creo que está genial, non teño nada máis que dicir. E nada, pois si lle fixen pasar un importante organizarse, que como resume deste directo, penso que o importante é organizarse para conseguir cousas. Consume medio tempo, sí. O tema, por exemplo, sindical consume tempo, pero tamén é gratificante e ao final, pois, eu creo que temos a obrigación moral de deixarlle un futuro mellor aos que veñen detrás. Por exemplo, eu tive un contrato predoctoral, antes eran becas, e iso é grazas a que a xente, como a min, e como moitos outros máis xente, loitou por iso. Eu creo que, por lo menos, debemos intentarlo, para que non se diga. E temos que rachar con esa idea de que os científicos somos resilientes e que non, como que nos gusta que nos fustiguen. Eu creo que temos que rachar con esa idea. Eu penso que está habendo un cambio de tendencia de todos os xeitos. Sí, eu tamén o vexo. E pode haber un movimento moi interesante de aquí a uns anos que se ten que apoiar en moitos factores, pero oxalá que haxa eses avances que compren e que avancemos en dereitos laborais e en poder levar un proxecto vital que sexa compatible coa túa actividade laboral. Claro, porque eu, por exemplo, quero marchar, pero tamén quero volver. É dicir, eu marcho para intentar volver mellor, entre comillas. Claro. E teño clarísimo que eu non me quero quedar ali. Por moi ben que me
coiden, entre comillas. Uh-huh. Por moito diñeiro que gañe, porque non é o meu objetivo é facerme rico, non é para nada, non é o meu objetivo. O meu objetivo é desenvolver o meu proxecto vital, simplemente, xa está. Claro. Como calquera outra persoa. Sí, sí. E nada máis. Eu quero retornar ao país e investigar desde aquí. Pues sí, é a miña motivación, non teño outra. Entón, marchar durante un tempo para formarte e aprender outras cousas, que creo que tamén é bom, incluso creo que o necesito, sabes, sair un pouco da falsa zona de confort, eu creo que é unha falsa zona de confort na que estou agora mesmo, é como a mí moita xente, entón eu creo que estaba a marchar a outro sitio. Nada máis, unha vez máis, grazas por contar comigo, estou recibindo varios mensaxes de moita forza coa tesi, grazas. Nas redes sociais supoño que colgarei algo ese día e bueno... Estaremos atentos para retuitealo. Sí. Bueno, xa me tarda, a verdad. A ver se podo facelo de forma presencial ou semipresencial, porque agora permiten esta modalidade de certa xente ali presencialmente, pero tamén para que outra xente se poda conectar, creo que é unha boa fórmula que oxalá poida facelo. Tamén recibín un par de comentarios que moi guai a charla, pois mira, que ben, se lle fixen pasar un bon cachiño a xente que me escoitou por aquí, pois perfecto, encantado. Moitas grazas. Moitísimas grazas a ti, Adrián. Veña, boa noite. Hasta logo, boa noite. Estamos por aquí en contacto. Agur.